Profesionais de atención primaria concentráronse ás portas dos centros de saúde de toda Galicia para reclamar medidas urxentes á Consellería de Sanidade debido á saturación asistencial. A protesta desenvolveuse de maneira simultánea diante dos centros de saúde galegos para denunciar a falta de solucións reais na atención primaria. Segundo explican dende a CIGA Saúde, tras a última convocatoria de folga non se produciron avances efectivos nas condicións laborais nin na organización dos recursos humanos. Os motivos de convocar esta concentración nas portas de todos os centros de saúde a nivel de toda Galicia, pois é deixar claro que despois da última convocatoria de folga desconvocada non se chegou a ningún tipo de solución real e o que queremos deixar claro é que as traballadoras e traballadores da sanidade pública e sobre todo a atención primaria necesitan medidas reales de cambios que non se están facendo, todos son promesas a longo plazo, fálanos incluso de medidas que se chegarían a implementar no ano 2029. O colectivo asegura que as promesas a medio e longo prazo non solucionan a situación actual e reclaman decisións inmediatas. Queremos que forzar un pouquiño a Consellería que se den conta e que vexan que a xente que traballa na sanidade pública necesita cambios xa, non medidas a futuro, non promesas de grupos de traballo que van a estudiar a situación cando xa houbo grupos de traballo que xa fixaron conclusións que están metidas en un caixón, que non levaron a ningún tipo de toma de decisión. E o que queremos é que se realicen esas tomas de decisión. Entre as demandas concretas piden cambios nos cómputos horarios dos puntos de atención continuada e un plan urxente de ordenación de recursos humanos. Pedimos que, a nivel de puntos de atención continuada, pedimos que se fagan xa os cambios que teñen que facerse nos cómputos de horas traballadas, que a día de hoxe siguen penalizando a ese persoal se, por exemplo, colle unha baixa, e iso non pode ser. E solicitamos que se faga de unha vez un plan de ordenación de recursos humanos, que estudien, que fagan unha foto da realidade dos recursos humanos e das necesidades de cada centro e que fagan os cambios nas plantillas adecuados a eses recursos humanos. Tamén reclaman unha reestruturación das axendas nos centros ordinarios e límites no número de pacientes por profesional. Non pode haber un médico de familia que teña máis de 30 pacientes ao día, un pediatra 20, eso é o que pedimos, ou polo menos que se aproximen a esas cifras en todas as categorías. En todas as categorías nos centros de saúde necesitamos que se tomen medidas, que se estudie a situación e que realmente se tomen decisións. Comarca do Barbanza sinalan especialmente a situación do Centro de Saúde de Boiro, onde faltan 3 médicos e están con listas de agarda de máis de 15 días. Ahora mismo o peor centro que temos aquí na zona da Barbanza é precisamente o de Boiro. É onde realmente están faltando médicos que nos están cubrindo. Solucionouse a parte do Centro de Saúde de Ribeira, que era o que peor tiñamos durante unha temporada longa, pero, bueno, ahora sí que se conseguiu a contratación de algún médico que, bueno, polo menos de forma, ainda que sea de forma temporal, está a situación un poquinho máis tranquila. Aquí en Boiro, ahora mismo, é o peor centro a nivel cobertura da área sanitaria. E non ser atendidas as demandas por parte da Consellería, dende a CIGA Saúde aseguran que seguirán adiante coa súa folla de ruta, na que o vindeiro 12 de marzo está convocada unha folga xeral para todas as categorías de atención primaria.